Esta fin de semana, Pontevedra acolle a segunda edición do Festival Dragon Boat. O evento, que aposta por unha modalidade do piragüismo non olímpica, agarda ser todo un éxito. A concelleira de Deportes, Anxo Ribeiro, destacou esta mañá en rolda de prensa a importancia de que se celebre unha cita como esta que atrae a tanta xente a Boa Vila. O Dragon Boat, esta especialidade de remo, nos vai a traer, creo que tamén moitas alegrías, non, no futuro, de eventos deportivos para a cidade de Pontevedra, non? Nesta modalidade de piragüismo orixinaria de China compiten embarcacións compostas por 12 ou 14 padexeiros que reman ao ritmo dun tambor situado na parte dianteira. O presidente da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, Óscar Ponte, cree que este festival, no que participarán este sábado máis de 300 deportistas, axudará a que o Dragon Boat consiga máis adeptos na cidade do Lérez. Desde el club tenemos una pequeña obsesión, entre comillas, de que esta modalidad de piragüismo se instaure aquí en Galicia y que todo el mundo pueda practicar esta modalidad y darla a conocer. Parece que por ahora va en la buena dirección, empieza a haber una gran afición a esta modalidad y por eso hemos decidido este año volver a hacer el festival. Pola súa banda, o presidente da Federación Galega, Alfredo Brea, asegurou que esta modalidade deportiva é universal e agarda que no futuro poidan chegar a ter un campeonato galego. Esta modalidade é prioritaria e fundamental para o noso deporte, para abrilo á sociedade. Algún empezará con esta modalidade, despois igual quere probar o calla de mar, despois quere probar outros tipos de modalidades que temos no noso deporte, pero o dragón é unha modalidade universal, unha práctica deportiva que permite a calquer persoa de calquer edad manter un hábito saudable. E, sobre todo, para nós, algo fundamental, en contacto con algo prioritario para nós, que é a nosa auga, nosas rías, os nosos ríos, os nosos pantanos, non? A competición comezará ás 10 da mañá e rematará ás 6:30 ca entrega de medallas. Dividirase en 4 categorías: masculina, feminina, mixta e BCS, na que participan mulleres que padecen ou teñen padecido cancro de mama. Como actividade paralela está prevista unha charla coloquio a 1:15 na Casa da Luz por parte das participantes nesta categoría.